Noia converteuse ao longo dos últimos 10 días en referente do cine a nivel nacional coa mostra de curtas Vila de Noia que mañá chega a súa fin. As proxeccións dos máis de 50 traballos seleccionados mesturáronse con estreas de filmes, obradoiros e unha entrega do premio honorífico a Javier Gutiérrez que tiña lugar a pasada noite. As xornadas onde estamos mostrando todas as curtametraxes, que son 52, cousas daqui onte con ese documental que fixemos a Rodrigo Romaní, o premio de Javier Gutiérrez, o premio honorífico, e a gala final, non? Que é onde están os premiados, onde xa lle fomos notificando algúns, e crees ese gusanillo de que lle chamamos e non saben aínda por qué, e, un éxito, non? A clausura do festival terá lugar mañá coa gran gala na que se entregarán os galardóns aos premiados nas 10 categorías a concurso. Na gala final son 10 premios, a verdade é que, eu son membro do xurado e xa tivemos a reunión fai unha semana onde destacaría as persoas do xurado, porque ao final son compañeiros, directores, actores de moitos, e a profesionalidade con que eles miran o merecemento do premio. Claro, estamos falando de que o que gaña en Noia vai directamente aos Goya e califica para os Forqué, que quero dicir que eles a responsabilidade que tiñen de darlle o mellor actor, actriz, mellor corto español, víase moita presión aos 4 membros, non? A gran cita do cine Noia terá lugar mañá a partir das 8:30 no Coliseo Noela.